O público pide outra canción de Juancho El Charro. Bueno, pero un pouco máis adiante, Logo votamos outra. Agora xa é hora da clase, o público é soberano, Anxo. O público é o que mande sempre. Bueno, aquí tes alumnos, Ai, Que che parecen estes alumnos? Laura hoxe está un pouquiño cambiada. Laura Eu ven de Piratas do... No. Piratas do Cantábrico. Veño facendo homenaxe ás nosas tanxugueiras. Moi ben, moi ben. Sí me gusta. Creo que tes unha pequena disposición aí. Sabes que temos un, como se chama? Un coach, un tipo sí. que quere dar suxerencias. Pois moi interesante, Vale, claro. entón, que ven darche un té. Ven aquí, Manuel Eduardo. Que tal? Disculpe, que tal, Anxo? Hola, moi boa noite, boa noite. Póñase para a cámara. Sempre para a cámara, nunca lle deu cu a cámara. Vamos a poñer aquí para guardar. Que tal, Laura? Como está? Que tal, chavales? Quero che nada presentar. Trinxa, que tal? Hostia, que tal, na cañiza? Vente para aquí, muller. Mira. Veña, vou falar. Igual non coincidiche en ningún programa. Non coñezo. Ele é Manuel Eduardo, que é un experto en televisión e dá suxerencias. Eu estou pendiente sempre de todo o que facedes aquí. Home, estabas parecías da quinta provincia. Se non che importa un minuto, un momento nada máis. No, se queres falar ti toda a noite, fala ti e despois que Andrés xa me avisa. É que hoxe vai falar de algo que nos interesa moito e quero que escoites. De que nos falas, Anxo, esta noite? Pois hoxe imos falar dos parentescos. Parentescos. Iso de familia ou algo? No, pero vamos falar de nomes moi interesantes. É así xeral dos parentescos. De sogras, de xenros, palabras que... De sogras, de xenros, palabras difíciles de pronunciar. Bueno. Xenro e sogra. Nada, estaba yo comentando, ele é como o Paco Lodeiro daqui do lugar, non? Un pouco así. Como que Paco Lodeiro? Digo, porque é o dos concursos, eu veño da feira de... Xa contei antes de onde viña. Igual, non necesitamos volver a decirlo diante do profesor. Si chamas así, ven de foder esta noite. Da feira de poder, que é unha feira filla en Madrid. Vale. Madrid non saben o que é. Non, claro. Se ti entendes este. Sí. Madrid é hacer el amor, creo. Madrid din, hacer el amor, queda moi largo para ser nombre de feira. Eu diso non sei, non me preguntes. Entón, viñen ali, estuve vendo novos concursos, agora están moi de moda os concursos, todo isto, hai que meterlle cambios. Porque o que faz ti é un pouco saber e ganar, un pouco Jordi Hurtado, non? Perdóneme, pero para min é unha honra que nesta humilde clase vostede lle lembre pois a Paco Lodeiro, a Jordi Hurtado, que eu admiro tanto, pero mire, eu non lle son máis que un simple profesor xubilado que en lugar de estar mirando obras por aí, pois veño aquí axudar un pouquiño, botar unha mau. Vamos. Bárbaro, o que me mande aquí o señor director, don José Ramón, e a xefa de estudo, dona Trisha. Así que se quere facer cambios, ten que falar con eles, que eu só son o pinche. Pero está vindo sin cobrar. Eu de pinche. Necesita un manager usted. Vamos, despois xa falamos, necesita un representante. Xa vai a aproveitar aquí. Están traendo, ellos están gañando o profesor para traerlo aquí gratis. Son xubilados. Bueno, está ben que todos podemos dar comezón entón, eu cambiaría cousas, eu empezaría a cambiar cousas. Por dar uns toques. Por exemplo. Estou falando con Javi, por exemplo, aquí metenlle cando un falla, metenlle isto... Sí, nos concursos habitualmente... Isto de darlle voltas ao rabo dun jato. Non. Como? Ves, por exemplo, bueno, isto sería millón. O de antes, por exemplo, é algo que xa escoitamos, levamos non sei cantos anos escoitando isto. Mételle tensión. Hai, por exemplo, un programa moi bo ahora que lle poñen unha bomba aos tipos e reventelle nos mortos. Aquí en Galicia, que temos potencial para eso, temos público, uns tomatiños, depende da época do ano. Uns tomates repartidos, uns sourizos das castañas. Bueno, por favor, uns sourizos aí, uns repolos no tempo dos repolos. Falla un, repolos para arriba. Eu, por exemplo, teño o meu can aí o Trotsky, que ten a rabia, estuve no mirando, non me colleu o COVID, pero colleu unha rabia. Pero que quere meterlle un can para que trabe o que falla. Escoita, que teño detrás. Mira, é un can, parece, é verdad que é un can, porque eu chamolle can, pero é un cruce entre un jabalí e un... Pero como lle vamos meter eso a xente que lle trabe porque falla unha pregunta? E eso, falla a pregunta? No. A ver, que eso xa fan os americanos, hai un programa americano BBT, de IOC... Tú controles de nomes. E meten o can. Ali nos Estados Unidos sempre van por diante moitos anos que nos. Entón manjan un can rabioso contra o que falla a pregunta, entende? Aquí habría que, por exemplo, o meu Trotsky.
que é de vomitar, é destes cans que come e a media hora vomita todo. Pois eso, o que falle, ten que apañalo, por exemplo. Por favor. A ver. Non vexo, non vexo aquí. Eu creo que non. Eu creo que sí. Un pouco máis de tensión, de esforzo. Por exemplo, o día de mis vacas, un bosteiro, caja chavaca, o que falle, venga, apaña. Pero, por favor, Hombre, un pouco de tensión. É que hai que... Unha televisión demasiado vanguardista. A ver, escoita. O luar é como un R5, hai que tirarlle do aire. Que tirarlle do aire para que vaya. Que agora se non cálase, che. Espera. Ahora que... Ai, que trinxe non sabe que tirarlle do aire, profesor. Vamos a ter Non que sabe que explicar. é que ela naceu xa non... É que xa me perdo, xa non sei o que sei. Era unha palanca. Unha palanca que había nos coches que tirabas dela, entraba máis oxígeno, máis aire dentro do gasolina, entón combustionaba mellor e arrancaba o coche. Arrancaba, era un Como ganchito. tiro da chimenea, non? Era un cancho, Como sí. tiro da chimenea. Tiro. O que pasa que no coche era incómodo porque ás veces estabas ali, non sabes, está enganchabaste nun Na bolsillo. feira, non? Estabas na feira. Ou sin querer tocaba chei nunha zona que e o tiro do aire era Non me hostia. poñer moito así. No, tío, O tiro. Bueno, a ver, Pero ben, temos moita mellora, moito margen de mellora. chamada profesor. telefónica, a ver. Hola, boa noite. Hola. Hola, boas noites. Que tal, amiga? Como se chama vostede? Chamo Manusca, Anuska, onde estás? en Colla, Vigo. En Vigo. E en Vigo moveuse a terra ese día? Vaya, si se moveu. Pero o detalle é que eu pensei que non era un terremoto galloso. Elo. Porque moveronse uns platos que teño colgados na cociña. Sí. E sentín primeiro un golpe. E dixen, ala, menudo portazo acaba de dar o veciño que hasta se me moveron os platos. O terremoto do veciño, non? Eu botei a culpa ao veciño. E despois mirando na rede xa empecé a ler que houber un seísmo por toda Galicia e Ciudade. Eu botándolle as culpas aos veciños e resulta que foi o dichoso terremoto. Está ben. non así, Bueno, casi sen- mellor que quedar niso, non? Claro, tomalo con calma. Se ela pensou no Claro, veciño, sí. E despois falando, unhas oíron, outras non, falando con veciñas e así. Pero vamos, eu máis gracioso era que eu botei a culpa aos veciños do golpe que deu na porta. Bueno, está ben. Está ben. digo que se botou a culpa ao veciño, normal é que eso faga habitualmente o veciño, non a Nusca. É que como sentín primeiro un golpe, empezaronse a mover os platos, dixen, ademais falei eu así, dixen, ala, menudo portazo acabas de dar. Claro. E despois xa foi, dixen, nada, foi o terremoto que me moveu os platos. Claro, porque ti co veciño xa te levas mal de antes da hora, non? Non, o que pasa que hai... Non, digo eu, porque se xa lle botache a cabeza xa che foi ao veciño, esa que xa non so de... Contanos, Anuska, por favor. Porque nos pasa moito ter unha ventana aberta, vais a porta sola ao salir, sabes? Entón dá golpe. Ai, la vais a porta sola, sí. Como esté mirando aí o luar, o veciño... Hai moita corriente en Vigo, cerranse as portas solas. Como somos moitos veciños, a Bueno, ver, pero non hai normal, problema. se non xa che estou escoitando un portazo ahora mismo na casa. Prepárate. Prepárate, Anuska. Mentre non me rompan os platos que teño colgados, todo vai ben. Exactamente. Que vayan a modo cos portazos. Bueno, Anuska, moitas gracias, que non pasara Vale. cosa dai. Moi amable, Gracias, moitas gracias por gracias, chamarnos. Un gracias. saúdo para a colla. Isto eu, por exemplo, metería videochamada. Eu agora, por exemplo, a Nusca metería videochamada, ela con móvil explicándoche como foi, como se lle moveron os platos. Hai que innovar, gallos. Estamos cas chamadas como fai 30 anos, macho. Un día vai che chamar un galloso, vai ta merda, eso que che facían antes. Por lo menos que a videochamada nadie se ponga a cara, nadie che vai dicir crees? cosas, Oh, hombre. no, si me pega a cara igual é peor. Facede isto, pero que a Nusca chame desde Vigo. A Nusca, se nos estás vendo, chaman, por favor, dallo a FaceTime. Pero mellor a Nusca non quere que avisamos como está na súa casa. Pero debería ser así. Ah, Debería vale. ser Bueno, así, venga. porque ao mellor a Nusca está che contando unha trola e nin ten os platos na estantería. Bueno, que pasa? a xente por salir na tele. Os programas teñen que durar ahora hasta as 3, 4 da madrugada, que vamos camiño deso, como sigamos así. Sí, no, Ya. os concursos ahora están Mira, subindo moitas audiencias. estou moi contento porque hoxe vamos ir de volta pola comarca do Ortegal. E trouxemos a 3 rapaces dali, un de Cariño e 2 de Ortigueira. E sabes o que me deu máis alegría? Sí. Que non podo pertencer a ese grupo musical por exceso de pelo. Que me Chámanse os carecos, e ti me podes dicir que os carecos é porque... A ver, quitade la voz... Carecos, un aplauso para eles, os carecos. E dixeronme, ti non podes, galloso, porque a ti ainda che queda moito pelo para... Dixeronmo eles.
Todo xa por É que por eso descontado. se chaman os carecos. Hai que quitar o dos lados, o dos laterales. Podíamos ser carecos, nós. Nós non podemos, porque Porque ti tamén os tes laterales, pelo. Temos que Hai que quitar o raparnos. lateral, o Teníamos faldón. que Hai estar que sacar rapados. isto. O sea, no, ti e eu somos melenudos a Sí, pandera. sí, sí. Bueno, Beñat Ortegal. Pois nós, hasta dentro de 20 anos ou así, non creo. Non nada, non. Bueno, insisto, veñen dende esa comarca de Ortegal que hoxe visitaremos, pero antes vannos a tocar a ritmo de Muñeira e logo empezamos a clase, Anxo. Que de Ortigueira, os carecos, esta noite na que viaxaremos pola comarca de Ortegal. Ahora marchan eles e ven volve Durne, así que mientras tanto temos tempo para a clase. Anxo, Boa noite. profe, Hoxe imos falar do Parentesco. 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 E imos empezar pola palabra máis importante do parentesco. Todos coñecemos aquel dito popular que di miña naiciña, como a miña nai ningunha, que me quentaba a cariña coa calorciña da súa. Só por estas palabras xa paga a pena que teñamos un idioma propio. Por estas e polas tanxugueiras, claro. Logo explícanos o da Tanxugueira para que nos quede. Pero a ver se nos dá tempo A ver se nos dá tempo na rematar clase. a clase, veña. Ben, pois vamos alá coa Porque clase. con estos alumnos, claro. A maioría das palabras dos parentescos consérvanse perfectamente na lingua. Xa as dixo o señor director antes parte, e tamén aquí o don Manuel. Pero hai dúas que case estaban perdidas na fala, curiosamente, que eran avó e avoa. Case todos decimos o meu abuelo, a miña abuela. Pero curiosamente non decimos o meu nieto ou a miña nieta. Son avó e avoa que na fala case se perderon, agora sí que se están recuperando. Pero vamos coa clase, imos A ver, empezar, veña, vamos en xa cas que falamos preguntas, de avó e de avoa, polo que ten máis idade, que será o señor Lizardo. Bueno, onde vai parar? É Jalloso, é Jalloso. É Jalloso. No, polo vello, empece polo vello. Ai, Empezamos ese logo director, ese non... polo señor Lizardo, xa sabe don Manuel que aquí neste concurso poñemos unha palabra, dúas opcións A e B, e logo cada un faime unha preguntiña para subir a nota, usted vai a mirando a ver que Habría te que parece. mellorar un pouco eso, pero bueno, vai dando eu xa Pois vamos a ver, vai logo a ver se nos van poñendo a primeira palabriña para que nos diga o señor Lizardo que ven sendo. Curmá. Curma. A miña curmá é a filla dun tío ou dunha tía ou é a filla só do mesmo pai? Home, é filla dun tío ou dunha tía, non? Curma. Claro que sí. Moi ben, señor Lizardo, xa sabía o que sabía. Moi ben, curma. Parente é calquera familiar, pero curmán é o fillo dun tío ou dunha tía. Pero hai sitios en que avanzan unha xeración máis e tamén lle din curmán o fillo do irmão do avó. Por exemplo, o Elías e máis eu somos curmáns porque somos fillos de dous irmáns. Pero o fillo do Elías, que é o cantante Ortiga, que estivo aquí, Sí, que estuvo con nós, claro que... nalgúns sitios tamén se di que sería curmán. Llevo encantado porque teño un curmán famoso, neste caso. Un bico ortiga. Digo con Ortiga, non que E ademais, saben que a Galicia occidental di curmán, irmán, e o resto de Galicia di irmão, curmao, as dúas palabras. E o señor Pedro, por exemplo, era dos do irmão. O señor Pedro tiña un irmão que non podía nin velo nin en pintura. E decía, o meu irmão, cada vez que di unha verdad, caelle unha mau. E eu ainda lle vexo as dúas. Que dixo unha logo, non? Bueno, con Señor Lizardo, a ter algunha preguntiña? Pero logo, entonces, cal é o xeito máis correcto? É curmau, curmán, é como se di en castelán, como se di, curmano. Vamos por partes. A primeira parte, que é cal é a máis correcta. As dúas son exactamente igual de correctas e galegas. Mellor así, ademais, porque canta máis variedade, máis riqueza temos. Entón, cada un debe decir a que é propia da súa zona. Eu nacín e criei-me en Trasar e na Cervela, e ali decimos irmão. Pero levo 40 anos en Pontevedra, e ali din irmán. Que fago? Pois que mesturo continuamente, claro. Pero correcto. polo meu tipo de Tamén vida, sabe claro. que moitas veces surge É como se na lingua culta, así na escrita, utilízase máis o curmán. E irmán. Pero e na man. fala é correcto na Pero na fala, cada un que diga de acordo ca súa terra. Perfecto. E a segunda parte, que fixe unha pregunta moi boa, como se di en castelán? Pois miren, curiosamente, o castelán antigo tamén decía como a nós, cormano, pero perderna, e agora din primo hermano, primo carnal, calquera destas. É que as palabras, ás veces traducir ao castelán ou outra lingua é difícil. Por exemplo, poñolles un exemplo. Meu irmán Xosé di moito isto de todos temos unha leira en Toledo, que lles a soar.
esa frase quere dicir que todos temos algún problema mental xogando con tolo Toledo. Se vostede traduce ao castelán e di todos tenemos unha finca en Toledo, non ten sentido ningún. Porque non se xoga con tolo Toledo. Como se di eso en castelán? Pois terei que pensalo, porque neste momento non sei. Cormano sabía eu de seguro Cormano. que haberá. Cormano se tantas decía cousas. antes, sí. Bueno, a ver, pregunta do seguinte alumno, quen é? Pois agora seguiremos por ali polo doutor. O dos obras. A ver, o doutor, que preguntiña nos van poñer hoxe para él? Vamos a ver. A ver. O irmán dun avó. Irmán dun avó. Como se chama o irmán dun avó? Vistío ou tío avó? Pois estáme poñendo A mí, nun lixeiro apreto. Vostede non se atreve a decir ningún dos dous. Hai que meterlle creo cartos. que- Pois mire, Podría mire. Non sei, Mire. Do avó. En lugar de botar a cara ou cruz, imos facer É que é o que iba a facer. o que se facía cando eu era neno, para botar as sortes, que era botar a palla do nó. Como, Que é como? botar a palla do nó? Pois traio aquí o instrumental, porque estivemos practicando o meu neto Aldán e máis eu. E miren, isto é a palla do nó, a ver se dou sacado daqui. Oh, a palla. Que cousa curiosa, sí, señor, nunca vira isto. Xa é ver que isto Está aquí, a ver se a cámara enfoca ben, porque mire, son dúas palliñas, ou 4 ou 5. Unha ten que ter un nó, un nudo. Vale. Un nudo, e a outra é plana. Correcto. De todo. Unha ten un nó e a outra non a ten. E agora como faz? Se queremos, por exemplo, se foran 4, pois poñemos 4 destas e unha destas para 5. Entón, o que saca esta, a palla do nó, o que saca a palla do nó sempre é o que gaña. Vale, Entón, agora vou no facer co señor doutor. Curioso invento para... Eu vou a expoñer sin que vostede vexa onde está o nó. para Se saca contestar a palla do nó, será a primeira, vistío. Vistío. E se saca a palla que non ten nó, será tío avó. Vale, así polo menos salo de dudas. A ver. Ou outra. A tecnoloxía é No, é que a tecnoloxía é importante nun Isto é concurso. todo moi tecnológico, Sacou a palla do A nó. palla do nó. A palla do nó. Entón, como é a contestación? Imos ver, sacou a palla do nó. Voulle deixar o instrumental por se ten dúbidas ás veces un tratamento, non Pois sabe mira, cal pois venme poñer. moi ben. Vou practicar con usted. Sí, o da palla. Vou dar o da palla. Tío avó, Pois está ben. resulta que está ben e non está ben. A ver. O dicionario da Real Academia Galega só recolle tío avó, pero outros dicionarios como o Estravís e en Trasar dicimos sempre vistío. Polo tanto, case estarían ben as dúas. Serían as dúas correctas. Sí, correcta, Vale, tío avó. vale. Pero é que Por eso moita tiña xente dúdas. di, moitos dos que nos están vendo, seguro que den vistío. Así que, Vistío. Ao final a palla sacou nos de dudas. exactamente. Bueno, está ben, palla. Pero ten algunha pregunta, doutor? Señor, As pallas con dos nós. efectivo método. Pregúnteme algo. Pero mire, vou facer unha pregunta. A ver, doutor. Ahora vamos ben, É vamos que ben. ten falado moitas veces aquí do padre Sarmiento. Ten falado usted moitas veces. Sí, Non sí, digo sí. eu, non sería correcto chamarlle pai Sarmiento en galego, non? Porque usted ten falado Xustamente, claro, que moitas veces. soa un pouco raro o de padre e madre, pero é que pros religiosos, sí. Dice o padre Sarmiento, a madre superiora, máis aínda, padre e madre tamén se utilizan na fala para falar dos nosos pais e nais con respecto. Dicir, mi padre, mi madre. Eu lembro unha vez o señor Nemesio dicindo máis ou menos o seguinte: daquela, na miña mocidade, había moita necesidade. Cando a min me quedou a consuelo en estado, en paz estea mi padre, díxome: tes que cumprir coa túa obrigación. Vai alá, onde a rapaza casade, e vide para aquí que mentras eu viva nunca vos vai faltar unha cunca de caldo. En paz estea mi padre. Padre como respeto, está moi ben. Ben utilizado tamén. Qué curioso que se use mi padre me de meu, Mi ¿no? Ata padre. o pronome Pero é así como respeto, como Claro, respetando. claro. E tamén se podía decir mi tío. Miña avó dicía dun tío que tiña, mi tío. Pero en plan respeto. Ainda que parece que é castelán, pero non. Vamos con Laura, non? Agora toca ya Oye, Laura. vamos a ver, pregunta de Laura. A ver que pregunta temos. Como vai vendo a cousa? Eva Chapona, espera. É usted moito alumna, Chapona é que máis estudiaba. Por eso lle vou poñer a pregunta máis Mira, difícil. marido da Se chego a nai, preguntar como se dicía Chapona que en non me galego. pare. A ver, A que ver. está? O encerado está aí Porto. Marido da nai que non é o pai. Marido da nai. Pode ser o padastro ou o padrasto, que casi é o mesmo. Mire, se pero di non- padrastro con dous R's non é recomendable. É unha Na destas miña zona dúas. dice así, padrastro, que as dúas R's. Daquela, eu aquí teño moitas dúdas. E non dice sei eso cal- na súa zona. Na miña zona, Porque sí. se di ben, como se vai decir, que está Daquela moi está ben. ben dito, non é ni foda, dúas. Padrasto.
padrasto, así. Padrastro. Con dous R's, o dicionario di que non, que é mellor ir a padrasto. Esa é outra cousa. Hai que estudiar máis, bicho. Pero hai quen di con 3 R's. É da suya. Padrastro, eu coñecí unha señora cando eu ia con meu fillo Paulo a Pasarón, ver o Pontevedra, ou Hai que Ruelo. Había ali unha señora que todos os días insultaba ao árbitro e chamáballe padrastro, sete mesino. Por que lle chamaba eso non sei. Padrastro, sete mesino. O sea que, moi ben, bueno, queda claro que padrastro, o marido da nai. Exacto, o dicionario da Academia di así. Ten algunha preguntita? Sí, e daquela, se eu teño tataravó, podo ter tataratíos? É que o dicionario aí volvenos fallar, porque ningún trai tataratío. E na miña familia sempre dixemos que o tío Benino era tataratío. O tío Benino era irmán do bisavó. Morreu aos 105 anos, era cura, como aquela señora que veo aquí. Da tua terra. Da miña terra, tamén de Carballedo. Ela era de Chouzán. Sí, señor. Pois morreu aos 105 anos, no ano 75, comendo sempre o mesmo os últimos 40 anos. Por iso lle vou dar a receita ao doutor, por se a quero usar para algún paciente. Dígame, porque eso pode ser moi efectivo. Claro, e incluso lle pode poñer nome a esa dieta. Registro é que deu resultado, mire, ao almorzar todos os días, pan de cea, leite da casa, e desde que se inventou o colacao. A media mañá, picar unha pouca leña. Ao xantar, vaso de viño de Guxeva, da Ribeira Sacra, unha cunca de caldo de verdura, e todos os días, pito, polo con patacas. E aquel osiño que hai no zanco, saben que hai un osiño delgadiño? Sacaba-o, metía-o no peto e servíalle de escarbadentes ata o seguinte zanco. Nunca lavou a boca e morreu con todas as pezas. Toma. Con todo. Sí, señor. Tanta crema, verdad, tanto cuidado. Media tarde, sempre chovese ou nevase un paseo. Ao volver do paseo, se o paseo fora moi longo, unha copiña de coñá. E logo sentábase a ler o diario, El Progreso, ata a noite. Que ceaba o mesmo co almorzo. Pan, leite ou colacao. Agora eu creolle que o segredo da receita estaba en levar os últimos 40 anos unha vida de cura xubilado. La verdade. Que quede claro ese último. Igual. Bueno, veña, última pregunta da clase. Eu tamén vou responder. A ver logo que nos pregunta, don Eduardo. Non teño que comentar nada. Eu penso que lle van poñer unha fácil. Póñanlle que é o primeiro día que ven. Sí, ponlle a fácil. Pero eu teño os estudios fuertes. Os cónsuses. Decimos a miña dona o meu dono ou decimos a miña dona o meu home? A miña dona o cal lle soa mellor a vostede? Eu non sei como se di, pero eu diría a segunda. A miña dona o meu home? Eu. Nótase que é un experto porque... A miña dona o meu home. Miren, hai moitas formas de decirlo. O máis corrente e máis común é a muller, miña muller, meu home. Pero tamén se pode decir o meu marido, o meu esposo, a miña esposa, e decimos a miña dona, pero non o meu dono, porque non é dono de ninguén. Decimos a miña señora, pero non o meu señor. E as mulleres moitas decían antes, cando eu era rapaz, o meu Pepe, ou, máis bonito ainda, o noso. Moitas decían o noso, entendíase que era o marido, porque era de toda a familia. E os homes tamén teñen moitos nomes para a muller, que sei eu, a parenta, a señora ama, a patroa. E agora, como as linguas se adaptan sempre aos tempos, hai unha palabra que utiliza case todo o mundo que é a miña parella. E é perfecta, porque vale para todo tipo de unións. Tamén é certo. Ainda que eu, e eso son eu, é unha manía miña, eu a miña Victoria nunca lle vou chamar a parella, voulle decir por qué. Porque cando eu era neno a parella era das vacas que turraban do carro ya da Guerra Civil. Vai a ser que Victoria. Hai unha moi bonita que a Victoria ten, como naceu en Buenos Aires, e ten unha parenta argentina, a Marina, que cando lle fala de min lle di: tú peor es nada. Chama así. A min, tú peor es nada, eso non hai outra cousa. Que bueno. Bueno, Victoria, un bico dende aquí, A ver, que tamén terá algunha pregunta, don Manuel. Eu xa que é de parentescos, eu, se teño que escoller, que diría mai ou nai?
Pois depende o mesmo que irmán de onde sexa vostede. Outra vez a Galicia Occidental di nai e o resto dicimos mai. Miña mai aprendeume aquelo de ai miña mai que caldo me fai, faviñas poucas, berciñas 4, todas lle caben na lingua dun gato. Que bonito. Mai tamén era a Felisa. A Felisa co fillo levábase de maravilla, tanto que o fillo decía moito: eu llamai matrimonio. Quere decir que se levaban moi ben, eu llamai matrimonio. Pero coa filla non se entendía nada, levábase mellor co xenro, co Pepiño. Contoume a miña irmá Mari Carmen que unha vez estaban atando chourizos as dúas e dixo a filla, non sei que, en contra do marido, e dixo a nai: anda, cala a boca, que co toxo arnao que ti és, e aos teus anos que aínda o Pepiño siga mirando para ti, me parece a min que a cabra co vicio, dá co corno no cu. Pero, Ancho Guerra de Trasar de Carballo. Que lle parecería este home? No, a mí me parece... Vou poñer en pé, Vamos a preguntar unha cosa, se me permitides aquí non na clase. Non comento. No. Despois. Oye, o de Tanxugueiras exactamente que quere decir? Que xa escoitei moitas historias. Que quere Pois decir é unha Tanxugueiras? palabra tan bonita. Sí que é. Parece que elas acolleron duns eidos que hai alá en Ríos, en Ourense. Sí. E o profesor Gonzalo Navaza, que é o que máis sabe desto de nomes, di que Tanxugueiras é unha variante, unha forma de decir Teixugueiras. E Teixugueiras é o sitio onde hai teixugos, porcos teixos. Perfecto. O sea, é un topónimo aí que se de un lugar... Nome do lugar onde había teixos. Teixos. Bueno, un saúdo para Ríos e un saúdo para as Tanxugueiras. Querías decirle algo? Nada, sí. Comentar que che parece moi ben, é verdad. Eu veño de ver unha feira de moito ruído, moitas cousas. Que feria é? Non vou dicir cá. Joder. Sabe trixa. Pero tamén é o que falamos do español e do galego, de foder, claro, en Madrid podese dicir sin ningún problema. Aquí é máis escandaloso, ou non, é máis bonito tamén. Pero digo que ás veces tamén dá gusto que a tele, o ruído, todo o que fai, se para un momento para escoitar falar a xente. Eso é maravilloso. Só teño que dicir eso. Se gustache esta innovación do silencio... Isto sí que non o fai ninguna televisión, así que... Nora boa, isto non o tocamos. Escoita, eu meteríalle un balé detrás, tamén che digo. Eu meteríalle un balé para darlle un pouco de tal, pero polo resto está moi ben. Non o toquedes demasiado. Moi ben. Queda convidado a volver a estas clases. Moi ben. Insisto, Anxo. Será un orgullo e un placer. Un bico para todo Trasar de Carballo. Veña, alegrámonos moito. Bueno, veña, que estamos disfrutando esta noite de grandes amigos, con moitas risas, con moi boa música, como a que nos trae Edurne.